Ola, bo día. Chámame Sergio Rodríguez Pita e hoxe os vou falar dos viadutos de Redondela. Estes son os viadutos de Redondela, un emblema desta vila e unha obra arquitectónica que marcou a esta por máis de 2 séculos. En total, hai 2 viadutos, os cales están construídos con ferro e pedra. Estes son o viaduto de Pontevedra e o viaduto de Madrid. Un deles está actualmente en desuso e hai un proxecto para transformalo nunha pasarela peonil, mentres que o outro utilízase actualmente como vía ferroviaria entre Vigo e Pontevedra. Agora os vou falar dos dous por separado. O viaduto de Pontevedra é o máis novo dos dous, sendo inaugurado no ano 1884. E tamén o máis pequeno, chegando aos 149 metros de largo. Recentemente sometouse a un mantemento para reforzar a súa estrutura e pintalo. Este viaduto é o que está actualmente en funcionamento e hoxe en día circulan por el convois de media distancia entre Vigo e Pontevedra. O viaduto de Madrid é o máis vello dos dous, sendo inaugurado no ano 1876. E tamén o máis grande, pois ten 411 metros de largo, aínda que ten un ancho menor. Nun momento dado, pensouse que este viaduto estaba relacionado co arquitecto da Torre Eiffel, Gustave Eiffel, mais resultou ser unha lenda urbana. Pero sí que existe unha relación entre a Torre Eiffel e este viaduto. A compañía que realizou os ascensores da Torre Eiffel tamén encargouse do equipamento tecnolóxico deste viaduto. Outra relación que pénsase que pode existir entre Gustave e o viaduto de Madrid é unha persoa chamada Pedro Floriani. Pénsase que el foi discípulo de Gustave, pero non hai ningún documento que o demostre. Pedro foi o encargado do deseño do viaduto, pero non recibiu o seu pagamento ao cambio. Foi por iso que decidiu tirarse desde enriba do viaduto, desde unha altitude de 32 metros, aínda que logrou sobrevivir, quedando case paralítico. Este é o viaduto que actualmente está en desuso, pero como xa dixen antes, hai un proxecto para transformarlo nunha pasarela peonil. É por isto que os viadutos son moi importantes para Redondela, e así convertíronse nun dos símbolos desta vila. Moitas grazas por ver o vídeo. Nos vemos, ata a próxima. Chao.